Debate do teito de gasto, debate sobre os orzamentos de 2018. A primeira pregunta que cabería facerse é para que vale un orzamento? Un orzamento en democracia, nunha democracia social como a nosa, debería de valer para asegurar o funcionamento das institucións, para garantir liberdades civís, para asegurar dereitos sociais e dereitos fundamentais de carácter básico, en definitiva, para garantir a liberdade material e a igualdade de oportunidades e, por suposto, para dinamizar a economía e para crear emprego. Debería ser un debate, en definitiva, sobre benestar social. Pola contra, que é o que temos hoxe? Hoxe temos un debate minguado, triste e mediocre sobre o inicio da forma de facer os orzamentos. E isto por qué? Non por razóns de economía, sino por razóns de ideoloxía. Algo que xa avanzou hai bastante tempo a Fundación FAES, cando decía que a redistribución da riqueza non se fai a partir dunha política fiscal progresiva, sino dunha xestión máis eficiente do gasto. Algo así como que unha boa política de austeridade e restricción orzamentaria é a mellor forma para conseguir a menor desigualdade e o benestar social. Hai que ter cuidado cas fundacións, porque as fundacións cargas o demo e nos pode acabar pasando como que a Fundación Adolfo Hitler xestionando o Pazo de Meirás, algo que supoño que a ninguén agradará, aínda que seña legal. Quería dicir Francisco Franco, perdonen, que é moito máis democrático e moito máis elegante que Adolfo Hitler, moito máis elegante. Dentro da necesidade de equilibrar as contas públicas existen diferentes alternativas. A regla do teito de gasto non é única. Existen alternativas que permitan non ignorar o sufrimento alleo. Se ve que a vostedes o de ignorar o sufrimento alleo lles vai moito. Claro, porque se non fose así, aínda sin reparar a memoria histórica e aínda sin desenterrar a todos os mortos das cunetas e darlle sepultura digna, manter a Fundación Francisco Franco xestionando un patrimonio expoliado ao pobo de Sada e ao conxunto do pobo galego sería inadmisible e avergoñaría a calquera tamén nesta Cámara, e aquí o único que se ve son apupos por denuncialo. O teito de gasto forma parte da arquitectura da austeridade. Hai que dicilo así de claro, aínda que estamos na fase alcista do ciclo, os orzamentos da Xunta siguen a arquitectura da austeridade. Os orzamentos van medrar por baixo do que medra a economía, e así o recoñeceu o propio conselleiro na súa intervención. A austeridade significa neses términos o avergoñamento do público, da intervención pública na economía e na vida para garantir dereitos. É a insolidaridade. É negar que o conxunto da sociedade pode intervir para axudar os demais, pode intervir para que ninguén quede atrás, pode intervir para garantizar os dereitos básicos a toda a cidadanía. Teito de gasto significa que se temos que escoller entre pagar medicamentos ou pagarlle a Merkel, escollemos a Merkel en vez dos medicamentos porque nos importa máis a economía que a xente, e iso non pode ser. A austeridade... A austeridade é poñer o diñeiro por riba das persoas e nós queremos unha economía ao servicio da xente, por iso rexeitamos o teito de gasto. A arquitectura da austeridade que foi imposta pola Troika, unha entente antisoberana que non sometida a un funcionamento democrático condiciona o funcionamento das institucións que si son democráticas como este Parlamento. E o artigo 135 é o seu enxendro máis deforme, que somete a realización dos dereitos da cidadanía ao pago dunhas débedas das que a cidadanía non é responsable, é dicir, pagar xustos por pecadores en términos sociais. Non é economía, é ideoloxía. Silencio, por favor, silencio. Hai moito barullo na sala. A ver se podemos ter silencio. Gracias. O obxectivo do teito do gasto é reducir o gasto público para evitar que o Estado pode intervir mellorando a vida da xente. E cales foron as consecuencias? A vista están. A pesar de estar nunha fase alcista do ciclo, a pesar de medrar o PIB, os datos son teimudos. Segue habendo en Galicia neste momento máis de 200.000 persoas sen traballo, 35.000 máis que cando o señor Feijóo chegou ao goberno. E isto a pesar de ter 68.000 persoas menos en idade de traballar. Hai 86.000 persoas máis que levan en desemprego máis de 2 anos fronte ás 22.000 que eran en 2009. O número de fogares con todos os seus membros en desemprego aumentaron o 53% desde que vostede goberna. E o número de persoas sen ningún ingreso, nin salario, nin pensión aumentou un 100%. A Comisión Europea denunciou que existe no ano 2016 con relación ao 2015 máis xente en risco de pobreza no noso país, que o índice de Gini de desigualdade sigue aumentando e ademais dice literalmente que a xente nova está pospoñendo decisións importantes con impactos moi negativos nas súas propias vidas personais e na cohesión social, as perspectivas de crecemento e o sostenimento dos sistemas sociais. Que está dicindo, en definitiva? Que están vostedes creando as condicións
condicións para que a xente siga emigrando e para que a xente non vexe esperanza no seu propio país. E iso non pode ser, non é xusto facer uns orzamentos nesa clave. É que a economía española e a economía galega medra a pesar da austeridade, non pola súa política. Medra a pesar da política do PP. E non o dice Marea, dice o Banco de España. Señora, sí, señora, medran a pesar de vostedes. E o dice o Banco de España, dice que o 70% do incremento do PIB é imputable á política monetaria expansiva do BCE, ao tipo de cambio euro-dólar, ao precio do petróleo e a unha relaxación da política fiscal. Esas son as causas do 70% do incremento do PIB. E iso por qué? Porque o goberno galego non ten política económica e esa política económica evidentemente non incide nin no medre do PIB nin no medre das nosas condicións sociais. O resultado de todo isto é que a riqueza xerada se distribúe inxustamente. E por que se distribúe inxustamente e máis aínda que a regla do teito de gasto? Porque a falta de recursos impide satisfacer dereitos. Non hai recursos porque se renuncia a unha política de redistribución mediante un sistema tributario e mediante uns orzamentos xustos. Renúnciase a apañar e a buscar a riqueza alá onde existe, a riqueza que acumulan uns poucos para distribuirla entre todo o mundo. A economía produce riqueza, efectivamente, pero non se distribúe igual entre empresarios e traballadores. A taxa de ganancia das grandes empresas e dos grupos financeiros está disparada mentre os salarios non medran en termos reais desde fai prácticamente 25 anos. O resultado, os ricos son cada vez máis ricos e os pobres cada vez máis pobres. Son datos oficiais. Dende o inicio da crise se produciu o aumento de persoas hipermillonarias no noso propio Estado un 457%, mentres a taxa de desigualdade sigue crecendo. Por iso, nós opoñémonos a este sistema de teito de gasto e, polo tanto, a esta proposta concreta de teito de gasto. Se nos ven aquí anunciando que a economía galega medrará un 3,1% no 2018 e, sin embargo, o teito de gasto incrementase un 2,8%. Por certo, despois de recoñecer a incompetencia do propio goberno galego durante os orzamentos do ano pasado a hora de calcular cal era realmente o montante deses orzamentos. En Marea xa llo advertiu, vostedes non fixeron caso, foron incompetentes a hora de establecer unha verdadeira estimación de ingresos e nós tuvemos que corrixilos e despois veu Soraya Sáenz de Santamaría a decir que en Marea tiña razón e polo tanto dispuxeron vostedes de casi 230 millóns de euros máis. Pois ben, tomen nota do que lles vamos dicir agora tamén para que podan elaborar ben o orzamento de 2018. Rexeitamos esta cifra de teito de gasto en concreto por tres razóns. En primeiro lugar, porque se a economía crece un 3,1% e o teito de gasto un 2,8%, estamos recoñecendo uns orzamentos que non van acompasados ni siquiera co ciclo económico, porque non confían vostedes. Que pasa? Non confían en que as previsións económicas señan certas? Están dicindo que manexan outros datos inferiores ao 3,1% e por eso se contraen o 2,8%. Terán oportunidade de explicarlo, seguramente. Ou é que pensan que a mellor política económica é que non exista uns orzamentos para a redistribución da renta e riqueza e para satisfacer os dereitos da cidadanía? Entenden iso vostedes e por eso fan esas previsións. Pero que ademais hai outra cuestión esencial. Outra cuestión esencial. Estes datos non recollen o incremento de prezos. Co incremento de prezos sumado ao PIB, é dicir, o incremento do PIB nominal para 2018 será do 5,6%. Por que non soben o teito de gasto ata o 5,6%, podendo facelo? Por que non o fan? Con eses cartos teríamos recursos suficientes para atender. A ver se non lles interesa. Respeto a quen está no uso da palabra. A ver se non lles interesa. Por favor. Vamos a tomar isto un pouco máis en serio, Un pouco de respeto a quen está no uso da palabra, Non, porque senón vou a ter que non procedería nun pleno que non se prevé demasiado longo. Pero, por favor, respeto a quen este no uso da palabra. A todos os deputados e deputadas. Sabían vostedes que con este diferencial que non inclúen no teito de gasto... Se non suspendemos isto momentáneamente, non hai ningún problema por eso. Ben, parece que molesta a opinión disidente. No. Parece que molesta a formación dun estado de opinión política e social alternativo á súa verdade única. Silencio. Ben, sabían vostedes que aplicando este sistema nos permitiría a todos e a todas atender a todas as persoas dependentes cun correcto desenvolvemento da lei de dependencia e converter o RISGA nunha verdadeira renda básica de inserción cidadá? E renunciamos a iso simplemente porque vostedes non queren facer uns orzamentos que atendan os dereitos fundamentais? En segundo lugar, rexeitamos isto porque non ten en conta o novo modelo de financiamento autonómico. Encheselles a boca de falar do novo modelo de financiamento e non ten repercusión de ningún tipo a hora de establecer estes orzamentos. Cando
parece que o novo modelo de financiamento debera de bascular cara a unha maior fonte de recursos, ou non é así? Teñen vostedes datos ocultos sobre o novo modelo de financiamento que leven a unha minoría de ingresos, a unha minoría de recursos por parte da comunidade autónoma? Se é así, suban e dígano. Pero é que incluso os feitos os desacreditan, porque a data deste ano a Secretaria Xeral de Financiamento Autonómico acaba de indicar que para o conxunto das comunidades autónomas en 2018 como mínimo vai haber 4.000 millóns de euros máis. Algo lle tocará a Galicia, non? E onde está ese algo reflectido neste teito de gasto? Unha vez máis van a volver a equivocarse e van ter que ver como en Marea lles fai as contas de forma rigorosa fronte a súa falta de rigor empeñada en non satisfacer dereitos fundamentais. Non se acada unha maior suficiencia de recursos para as comunidades autónomas neste modelo de financiamento que vostedes propoñen. É como se fose un modelo fracasado de antemán. Están vostedes poñendo a venta antes que a ferida. Pois mire, con todo iso, con todos esos recursos que deixan de vostedes de presupostar, poderíamos manter abertas as 9 escolas unitarias que pecharon, os 4 centros de ensinos que pecharon fai un mes, os libros de texto gratuitos e un comedor asequible a todos os petos en todas as persoas que están no ámbito do sistema educativo. Finalmente, rexeitamos este sistema porque mantén un dos sistemas fiscais menos eficientes e eficaces da Unión Europea. Debilítase a suficiencia fiscal reducindo os impostos ao capital e as rendas máis altas. Con isto, que é o que producimos? Producimos, e a ver, ainda ven vostede a presumir do aforro de impostos. Para que? Para que despois entre todos paguemos por vía da débeda o que deberán de pagar uns poucos, aqueles que manifestan maior capacidade e maior riqueza. Pois nós non queremos iso, nós queremos que quen teña máis pague máis para distribuir e facer solidariedade social co conxunto da sociedade e asegurar desa maneira que todo o mundo ten o mínimo indispensable para vivir con dignidade. Con eses diñeiros que vostedes dicen que aforran, pero que lle aforran as rentas máis altas, pero que lle aforran sobre todo as grandes empresas, poderíamos facer políticas de +D que xerasen emprego, que permitisen a mocidade migrada volver e crear aquí emprego de calidade e con alto valor engadido, pero vostedes a mocidade migrada pouco lles interesa, verdad? Miren, finalmente tamén rexeitamos este modelo porque se incardina nun modelo onde os paraísos fiscais siguen sendo a porta de atrás do seu grande patriotismo de bandeira, porque moita pulserita de España, pero despois o tributación nos paraísos fiscais, verdade? E iso, onde está o goberno galego, onde está o goberno español, onde están as institucións defendendo a fin desa situación? En ningures, porque non interesa. Remate, por favor. Vou rematando ca alternativa que propón en Marea o texto de gasto. Nós creemos que é posible asegurar o equilibrio das contas públicas e non mediante unha regla de teito de gasto, sino mediante a regla de solo de ingresos, mediante a suficiencia de recursos. A casa, calquera casa, tamén orzamentaria, non se empeza polo teito, empézase pola base. E cal é a base orzamentaria? A base orzamentaria é saber cantos recursos necesitamos para asegurar o acceso de toda a poboación a bens básicos como a vivenda, a educación, a sanidade, as prestacións sociais, as pensións, a cultura, o medio ambiente, a superación da desigualdade de xénero e o resto das desigualdades sociais. Ese é o punto base, ademais de que o orzamento debe servir evidentemente para a creación dun emprego de calidade. Vou rematando. Para que a mocidade non viva empobrecida e cunhas condicións laborais que lles permita afrontar o futuro con seguridade e lles permita planificar as súas vidas como prevé ou como desexaría esa propia institución da Unión Europea da que vostedes presumen tanto. E como se acada isto? E remato, mediante o principio de suficiencia fiscal. Que é a suficiencia fiscal? É un principio que asegura o benestar da cidadanía e do que se deberían de guiar todas as institucións públicas. É a forma de cuantificar o custo da satisfacción dos dereitos fundamentais e dos dereitos sociais mínimos para, a partir deles, establecer un sistema fiscal que asegure a provisión de recursos para atender eses dereitos. É dicir, primeiro saber que necesidades temos, logo prever como recaudalas e a partir de aí elaborar un orzamento. Elaborar un orzamento. E fronte a isto, que política económica temos? Temos un orzamento minguante. Terminou o seu tempo. Non, miro o reloj, por favor. Terminou o seu tempo. En definitiva, ben, remato o meu turno, remato, ben. Gracias. Rexeitamos uns orzamentos que son hiperindividualistas, que non creen na solidariedade social, que non miran polo ben común, que non miran polos dereitos da xente. Creemos que é posible outra alternativa dentro do réxime legal. Terminou o seu tempo, señor Villares. Gracias.